Dende o ano 2022 non aparece ningunha partida nos orzamentos da Xunta para executar a dragaxe do río Lérez, algo que dende o Partido Socialista queren mudar. Hoxe, dende Pontevedra, José Ramón Gómez Besteiro reclamou ao Goberno autonómico que cumpra este compromiso histórico coa cidade. Por tanto, nos orzamentos do 25 aí se vai a retratar todo o mundo, non? Nos esperamos que aparece esa partida, sí, pero se non aparece esa partida vamos a demandar neses orzamentos, na modificación deses orzamentos do ano 25 para poñer fin xa a unha situación que é un verdadeiro aldraxe, que esa fuga, ese escapismo do Partido Popular para a recuperación e o dragaxe da Ría do Lérez sea unha verdadeira realidade e se deixen de excusas. Sinalan que Pontevedra está a perder oportunidades económicas por non ter a dragaxe feita. Bueno, vamos a facer con proposta, ademais, de que se actualice o proxecto e que xa se dispoña unha partida importante para buscar a zona de vertido dos lodos. A situación a poden ver claramente todos os veciños de Pontevedra e as veciñas que se achegan a esta zona, sobre todo en Marea Baixa, podemos ver cal é a situación real deses lodos que cada vez van subindo de nivel e facendo inoperativo a utilización dun verdadeiro luxo que é ter un pantalán, ter un náutico xusto pegado ao casco urbano. Este é un luxo que teñen poucas cidades tamén e esa falta de disfrute é tamén desde o punto de vista medioambiental e marisqueiro. A rexeneración da ría, algo na que estamos profundamente implicados todos os socialistas. Para Gómez Besteiro, a dragaxe do Lérez é un exemplo das promesas incumpridas da Xunta por toda Galicia, idea na que afondou o voceiro do Grupo Municipal, Iván Puentes. Pois leva máis de 10 anos de incumprimento, máis de 10 anos mareando a perdiz e máis de 10 anos utilizando todo tipo de excusas, pero que son unha das necesidades básicas que ten esta cidade. Unha necesidade básica desde o punto de vista ambiental, pero tamén unha necesidade básica desde o punto de vista económico, desde o punto de vista do desenvolvemento, da xeración de emprego e de riqueza na cidade de Pontevedra, que ten que ter no sector marisqueiro e ten que ter na actividade tamén deste clube de naval unha das súas oportunidades de desenvolvemento de futuro. Pola contra, puxeron sobre a mesa as actuacións que está a realizar na cidade o Goberno do Estado. A depuradora da parte norte da ría, o no de Bombeiros, a A57 ou o Arquivo Provincial son algúns destes investimentos destacados polos socialistas.